Cando traballamos cun arquivo novo en Blender, a parte do cubo que aparece na nosa escena, tamén aparecerá unha luz. Podemos ver os parámetros que ten esa luz, é unha luz de tipo puntual, blanca, 1000 vatios, radio 0,1, decaimento, sombra, bueno, as propiedades que ten esta luz. Se eu vou agora a ver sombreado da vista, eu podo con G mover esta luz e vou a ver o efecto que vai facer sobre o cubo. Imaxinémonos que por algunha casualidade, mentre estábamos facendo o traballo, eliminamos esta luz. Suprimímola. A escena queda oscura, xa non vemos a luz. Agora mesmo teño o cursor 3D no 000 que está dentro do cubo. Se eu lle dou a agregar unha nova luz de tipo puntual, diríamos, pero vería a escena iluminada. Non, porque a luz está dentro do cubo. De acordo? Entón, que é o que teño que facer? Dalle ao G e mover a luz. Obviamente, tamén vemos que esta luz é moito menos potente da que tiñamos. Tiñamos unha luz antes de 1000 vatios e dun radio de 0,1. Vale? Entón, esta luz agora a podo desplazar e vou a ver o seu efecto no noso cubo. Vale? De acordo. Entón, un principio que che pasa é que as luces que tes, a escena se te ve negra porque a luz está dentro do cubo. Proba a mover a luz, a ver se é iso. Vale, veña, saúdos.